Convocamos esta rolda de prensa para denunciar y demandar da Administración Sanitaria que deixe de facer unha improvisación continua baseada no triunfalismo sobre o tema do ébola e que se poña a traballar en serio para dar unha formación necesaria aos profesionais e garantir que poidamos traballar nas mellores condicións posibles. Consideramos que siguen a faltar a verdade agora. Non estamos preparadas. Temos que seguir denunciando que se está a incumplir a Lei de Prevención de Riscos Laborais, co que se está a poñer en peligro a saúde das traballadoras e traballadores das institucións públicas e, por ende, tamén están a poñer en peligro a propia seguridade e saúde da ciudadanía en xeral. Entendemos que se debe contar ca experiencia de ONGs como poden ser Médicos Sen Fronteiras ou Médicos do Mundo, a Cruz Vermella, etc., que son os que realmente teñen experiencia en algo tan importante e tan vital como é a colocación e a retirada dos equipos de protección individual. Os espazos que se teñen que habilitar para atención destos posibles casos sospeitosos teñen que estar preparados antes. Non se pode improvisar no momento que pode aparecer un caso. Cando as medidas de protección xeral, como pode ser unha boa formación, non son suficientes para protexer as traballadoras e os traballadores, hai que recurrir aos equipos de protección individual. É que estes equipos de protección individual teñen que ser sí ou sí impermeables. Insistimos en que a formación ten que ser práctica. E como ten que ser práctica, ten que haber simulacros que vayan desde a chegada do posible caso sospeitoso ata o ingreso deste paciente no mexoeiro. Na área de Vigo, a improvisación é total. Se están mandando equipos de protección individual, por exemplo, a atención primaria, sin que reúna todos os elementos necesarios para cubrir o 100% do corpo. Non se está facendo formación práctica axeitada, se está deixando que en cada centro se improvise. Por lo tanto, esta é a realidade que temos. Por lo tanto, o que queremos desmontar é esa falacia que nos están contando de que estamos preparados. O primeiro que teñen que facer é recoñecer que non estamos preparados e tomar as medidas para que realmente sí que o estemos. Os países desenvolvidos temos que tomar... temos que empezar a movernos e temos que tomar decisións de comenzar a atacar a epidemia donde está tendo lugar en este momento. Como CIGA Saúde e a Consellería de Sanidade consideramos que ten que favorecer que os profesionais galegos que queiran ir a traballar con estas ONGs a África favorecerlles isto non só dándoslle permiso, sino que non vexan que a súa economía se ven resentida, porque todos sabemos que estas ONGs non pagan o mismo que aquí, que a Consellería asuma o gasto, que manteña o salario mentre este persoal está traballando en África, en caso de que sea persoal que este en estes momentos traballando nos Sergas, e no caso de que sea persoal que en este momento este nas listas de contratación, que este no paro, que a Consellería faga ese contrato aquí para que podan ir a traballar a África. Polo tanto, exiximos que dunha vez por todas se aborde este tema coa seriedade que se debe de abordar e que a solidaridade sexa real, que non sea unha solidaridade desta de boquilla de titular de prensa. Por outra banda, tamén vades a escoitar seguramente da conselleira decir que xa en Madrid van a facer un sistema de formación piramidal, donde van a mandar xente a Madrid con un protocolo que se enviou para ser debatido e para que as organizacións sindicais presentásemos aportacións ao texto
e a mesa, o foro marco que se chama, que o referente da mesa sectorial do Estado, o foro marco convocouse este mércores pasado, e antes de que chegaran as alegacións e as aportacións dos sindicatos, o goberno xa dou por válido o protocolo, non? Entón, din que contan con nós, nós xa non fomos a ese foro, porque a verdad que entendemos que é un foro de propaganda, non? Pero que é curioso, e para que vexades a importancia que lle dan os temas, donde xa agora van a decir, non, non, hai un protocolo de formación piramidal que van a empezar a formar en Madrid, que despois eso se vai trasladar ás comunidades autónomas e demais. Resulta que cando nos envían o texto para que fagamos as alegacións a ese texto din que xa está aprobado e que é o que xa están a facer en Madrid. Polo tanto, si eso é ese protocolo que é o que están a facer en Madrid, xa sabemos todos e todas o que fixeron en Madrid e o mal que se fixo, non? Polo tanto, pedimos un pouco de seriedade e de rigor neste tema e que deixen de improvisar e que deixen de ese triunfalismo absurdo, non?